O voto de calidade do alcalde Francisco Zumega permite aprobar os orzamentos do concello para este ano. O pleno no Concello de Irioso, celebrado onte, aproba o plan municipal contra incendios e a construción dunha saída na autovía ag 53 en Dozón para acceder ao Irioso. A Fundación Insúa dos Poetas organiza a oitava celebración da Árbore, a Auga e a Poesía o próximo martes de 17 de marzo. Moi boa noite, o voto de calidade do alcalde Francisco Fumega permite aprobar os orzamentos do Concello para este ano. Uns orzamentos que ascenden a 9.496.000 euros, unha cifra algo inferior a do último ano, en 147.000 euros menos. Hai un incremento dos gastos de persoal en case medio millón de euros. Así pasan dos 3.632.000 dos orzamentos do ano pasado, os 4.128.000 euros previstos para este ano, un incremento de 496.000 euros. Esta suba foi criticada pola oposición que supón un aumento do 13,66%. Os gastos de persoal disparanse en medio millón de euros máis. O gasto en persoal do Concello do Carballiño supón un 43,47% do orzamento, é dicir, 4.128.477 euros. Xa, xa lingo informe en o que vai decir vostede, que a súa é por culpa da RPT e de é recolleros indefinidos por sentencia pero de verdad lle recomendo que busque outra explicación, busque outra explicación porque estiven revisando a documentación da aprobación da RPT, e da aprobación dos orzamentos do 2008, e estes argumentos caense polo seu propio peso. O alcalde explicou que na partida de persoal están incluídas as 20 vacantes de persoal da RPT que ainda non están cobertas, pero que a lei obriga a engadir. A lei da Función Pública de Galicia que obriga a dotar presupuestariamente as prazas existentes na RPT e, e cousa que se fai íntegramente neste orzamento do 2020. Vai dotada a totalidade das plazas que hai na RPT, pero nesa totalidade hai que decir que hai 23 vacantes que supoñen 460.000 euros, máis ou menos, poñendo unha media de 20.000 euros plaza. Hai algúnas que son bastante máis, teñen bastante máis dotación, pero eh, eso é así. Mentres, diminúen casi a metade os investimentos previstos que pasan dun gasto de 571.000 euros no pasado ano os 285.000 deste ano o que supón 286.000 euros menos. Inversións que, cando un orzamento baixa 150.000 euros e as inversións baixan 285.000, como é o caso, algo está fallando. As inversións que o capítulo ou apartado donde se recolle o que se vai a facer realmente para os veciños os proxectos que se van a cometer, as obras, as melloras, cubrir necesidades, as inversións, eu creo que se entende ben o concepto, baixa de 570.000 a 285.000 euros. E tanso se vai investir un 3,0 por 5, que son os 285.518 euros aos que me refería. Baixan as inversións respecto do ano anterior, un 50,0%. Porén, Francisco Fúmega afirmou que, a pesar de non estar incluídos nos orzamentos, a partida de investimentos habería que sumarlle o superávit e os proxectos que se executarán coa súda dos convenios con outras administracións, o que fará un total de 1.633.000 euros totais para gastar. Convenios con outras administracións que tamén xa son eh, fixos porque, eh, pois como poden ser os plazos provinciais, tocan si sí ou sí. Aí teríamos, me no Paseo do Río Orenteiro, aí temos 380.000 euros, eh, xa se firmou o convenio ca a Confederación Hidrográfica, o, o Concello pongo o 20% e a Confederación o resto. plan de cambio de iluminación en parroquias do rural serían eses 400.000 que non vou contabilizar. Al faltado de, das cunetas e, e al faltado de cunetas entre modelos e paciños e ao plan de colaboración local da Diputación o Concello puxo 48.000 euros a Diputación 48.000 euros se vai a, eh, a 96.000 euros Al faltado caldas torrón eh, dentro do plan de, de mellora da accesibilidade de áreas termais son 48.000 eh, euros que están se executando todos os anos xa do ano anterior do ano 2019 está, eh, por isto xudica a Diputación, o que é o asfaltado do entorno do pavillón Paco Chao, que é o plan de cooperación local do ano 2019. E o plan marco xa pedimos por faltado entre Pol e Zafra. De acordo? Iso, bueno, pois pues, se eh, fai un total de eh, un millón, sin contabilizar os 400.000 do IDAE, de inversión de un millón 633.839 euros, independientemente outras ayudas que podan ver. Quer dicir, que a inversión eu creo que é bastante importante. Unhas contas que seguiron sen convencer a oposición. O Bloque Nacionalista Galego e Espazo Común volveron a criticar a partida das subvencións directas e, de feito, o concelleiro Adolfo Nogueira pedía a recuperación dos concelleiros Manuel Sotelo e Silvia Baranda por formar parte da directiva de dúas escolas deportivas que están no apartado desas subvencións que outorgará o Concello. Esta petición Foi secundada polo Partido Popular e o Bloque Nacionalista Galego. Eh, entendemos que existe a duda de si son ou non son representantes destas personas xurídicas ou destas entidades. Eh, entendemos que é un tema que non está que non está decidido, non sabemos os estatutos do, do Club Deportivo Arenteiro e eh, tampouco da Escuela de, de Fútbol. Ou non, non coñecelos, non podemos determinar se si efectivamente poden ou non eh, votar neste pleno entendemos que é unha cuestión que se ten que decidir previamente que se ten que decidir previamente eh, xa sabemos que, que o presuposto ten unha naturaleza de, de, de carácter xeral é que non se trata somente de, de aprobar estas dúas subvencións senón que se trata de aprobar todo o presuposto e que cabría a dúda de si se poden, si poden ou non votar pero creemos que ten que haber un pouco de xeña nestes temas non? Silvia Baranda informou que xa presentara a súa renuncia na directiva da Escola de Fútbol no pasado mes de agosto e finalmente o alcalde decidiu que co abstención de Manuel Sotelo era suficiente. Oito votos a favor, oito en contra e abstención de Manuel Sotelo permitiron que en segunda volta os orzamentos foran aprobados polo voto de calidade do alcalde. ¿En contra? ¿Abstenciones? ¿Por la calidad? E o Diario Oficial de Galicia publicou ose as candidaturas proclamadas polas xuntas electorais provinciais para as vindeiras eleccións autonómicas. Trece partidos presentaron candidaturas por a provincia de Urense. Polo Partido Socialista, preséntase a Carballiñesa Marina Ortega encabezando a lista. Por o Partido Popular, o número 1 o mantén a conselleira Marisol Díaz Mouteira e de número 7 vai o exalcalde de Cenlle Gabriel Alén. O Bloque Nacionalista Galego volve a presentar como número 1 a deputada Noa Presas. A coalición entre Espazo Común, Recortes Cero e Os Verdes presenta a Francisco Fraga, concelleiro en Piñor, de cabeza de lista e incorpora a varios carballiñeses. Ana Morgade, de Compromiso por Galicia, Únese agora de número 10, Fausto Alén de San Amaro, no número 11, Gonzalo Rodríguez, tamén de San Amaro, de número 13, e a concelleira do Carballiño, Erika Paz, vai de número 14. Tamén o concelleiro Pachi Vázquez será o suplente número 5 desta lista. Galicia en Común, a Nova Mareas, eh, vai de número 1, David Bruzos novamente, número 3, irá Paula Rodríguez de Rivadavia, de número 4, Pilar Barros de Beariz, de número 5, o Carballiñés Manuel Nogueira, eh, de número 8, Lucía España. En Compromiso por Galicia, presentase xa en un número máis baixo, o número 14, Eladio Fernández, concelleiro de eh, Compromiso por Galicia en Punxín. Esta mañá, o alumnado de primeiro de bacharelato do Instituto Número 1 do Carballiño tivo unha charla-coloquio con exparlamentarios galegos. A actividade está organizada polo Parlamento de Galicia en colaboración coa Asociación de Exparlamentarios e ten por objetivo que os estudantes de bacharelato e da ESO coñezan o traballo que desenvolvese no Parlamento de Galicia. Os exdeputados que estiveron esta mañá foron Dolores Rodríguez Seixas Suyo, Pardellas de Blas, é Francisco Ferreiro Avelleira. He deputado do Partido Popular con a provincia de Ourense en dúas visitaturas, na quinta e na sexta. Naceme en Xantaga... A experiencia destes anos, desde logo eu de estive desde o principio participado nestas charlas, é unha experiencia especialmente agradable e satisfactoria, Sobre todo pola participación dos alumnos, porque despois de darles unha pequena charla de cada un, coa experiencia de cada un de nós, os alumnos, abres un coloquio, os alumnos preguntan. E a verdade é que é unha experiencia extraordinaria as preguntas que fan, o interés que mostran, etc. Polo cual, considero que estas charlas están sendo realmente interesantes. Bueno, eu lles vou a decir que unha digamos, experiencia que estuvo a altura das miñas expectativas. Foi moi gratificante, hai momentos bons, momentos malos, como en todas partes, pero, sobre todo, animalos para que non teñan esa visión tan negativa e pasen tanto da política. A mín gustame unha xuventude que este implicada, que sea dinámica, que este implicada na política. E para ir á política non foi falta ir nunha lista non fai falta ir, digamos, que nunha lista nin de un partido, simplemente se fai política pois os xóvenes participando en asociacións xovenís, preocupándose un pouco do que acontece no seu entorno. Creo que en este momento nos o que temos que incidir e eu particularmente o fago en todas as charlas, primeiro, que con independencia da lexítima discrepancia que hai pon, nos partidos políticos, o que si eh, facemos unha, unha intervención moi potente no sentido de decir que as relacións persoais están por encima de todo eso e que evidentemente hai un, esa discrepancia que decía en este momento, pero despois hai un traballo conxunto e un traballo que cada quen o que tenta é de aportar a súa idea, a súa transmisión da súa ideoloxía para plasmala en, en leis e en acordos. E o Pleno do Concello do Iriso, celebrado onte, aprobou o Plan Municipal contra Incendios e a construción dunha saída na autovía AG53 en Dozón para acceder ao Irixo. No pleno celebrado onte no Iriso aprobouse a adesión o Camiño Sacobeo Seración Nos, tamén o Plan Municipal de Prevención dos Incendios Forestais e sorteáronse os membros das mesas electorais para os comicios autonómicos. Aprouse tamén por unanimidade as tres mocións que presentou o Partido Socialista. A primeira delas, para reclamar a Consellería de Sanidade, a Deputación de Ourense e a Xunta que mantenhan os servizos sanitarios nos hospitais de Berín e Valdeorras e nos centros de atención primaria da provincia. Outra moción sobre a construcción da entrada e saída dirección ourense, da autovía AG53 de Ourense a Santiago en Dozón para acceder dende o Irixo, con melloras na estrada da parroquia de San Cosme entre Dozón e o Irixo. Tamén aprobouse unha terceira moción sobre os cortes na subministración eléctrica no Concello do Irixo acontecidos no pasado temporal do 21 de decembro, coa que o Concello se compromete a presentar unha queixa formal e instar a Naturgy e a Delegación de Industria da Xunta a levar a cabo as melloras necesarias. E comezan as actividades da Mancomunidade de Concellos do Carballiño polo Día da Muller. Dende o programa de educación familiar da Mancomunidade de Concellos do Carballiño puseronse en marcha, dende onte, unha serie de actividades destinadas a conmemorar o Día Internacional da Moller. Dende a Mancomunidade apostan por traballar a igualdade de xénero dende idades moi intemperás e de xeito transversal ao longo de toda a infancia o objetivo de contribuir a esta tarefa tan árdua que é a coeducación dende o programa de educación familiar da Mancomunidade de Concellos do Carballiño levarase a cabo unha actividade baixolema quen quere ser feminista na cal a actriz Uxía González Morán realizará varios contacontos e concursos infantís facendo unha xornada dinámica, orixinal e divertida para os cativos. Obradoiro terá lugar nos cinco concellos que forman a Moncomunidade do Carballiño, onte foi no Colesio do Iriso esta mañá no de San Amaro, maña mércores ás 12 terá lugar esta actividade no Colesio de Beariz, o sobes ás 9.30 no Colesio de Boborás e rematará o venres ás 4 no Centro Social de Albarona, neste caso con entrada libre a todos os interesados. O catedrático de urbanismo, José Fariña Tojo, estivo onte na Casa da Cultura do Carballiño e falou sobre planificar en tempos de incertidume cidades sostibles, seguras e saudables. O Foro do Sornal La Región trouxo a nosa vila a José Fariña Tojo, profesor emérito da Universidade Politécnica de Madrid e catedrático de Urbanismo e Ordenación do Territorio. E toda unha eminencia nacional e internacional no campo do urbanismo e fillo de José Fariña Jamardo, antigo secretario do Concello do Carballiño. O Foro sobre Planificar en Tempos de Incertidume, Cidades Sostibles, Seguras e Saudables, tivo lugar na Casa da Cultura e presentou a conferencia ante o alcalde do Carballiño, Francisco Fumega. Publicou un libro que se chamaba Os Asentamientos Rurales en Galicia, un libro que foi o primeiro SIG manual e <laughs> eu o conocino naquel momento dunha maneira virtual porque bueno, estaba a facer a tesis tamén e realmente era un libro que eh, permitía afondar no campo da xeografía, basicamente a escola francesa, eh, os que traballaban o poboamento e a alemana e... Eh, José Fariña pois, pues, fixe unha síntesis brillante de como estaban en aquel momento os estudos. E que se está investigando cando nos enfrentamos a un problema como el que nos enfrentamos? De iso vou hablar. Entón, he puesto planificar en tiempos de incertidumbre. Últimamente estoy viendo la televisión e en todos os lados hablan de la incertidumbre. Entonces a mí casi estuve a punto de quitar la palabra, pero dije, bueno, no, porque llevo hablando del tema de la incertidumbre mucho muchos años, incluso en un blog que tengo para los alumnos, tengo um, una entrada que se llama Planificar o algo así en tiempos inciertos, o sea, la incertidumbre no es de ahora, sino que... Y luego la solución que se está intentando a través de los tres S que se dicen, de ciudades sostenibles, seguras y saludables. Voy a ver más ou menos por donde por donde se está enfocando esto. A Fundación Insúa dos Poetas organiza a oitava celebración da árbore a Uga e a poesía o vindeiro martes de 17 de Marzo. Durante este acto, no que participan numerosos escolares de toda a comarca do Carballiño e doutros concellos da provincia, ademais de centros convidados, rendirase homenaxe a Seración Nos, con motivo do seu centenario. A parase a dos poetas, situada na localidade da Esgueva, en Madarnás, é o lugar desta iniciativa na que os rapaces son os protagonistas e que dará comezo ás 11 da mañá. Como en edicións anteriores, os escolares participarán no acto recitando poesía, desenvolvendo distintas representacións ou con actuacións musicais para a celebración da árbore, a auga e a poesía. Posteriormente, cada colexio plantará unha especie diferente de árbore nesta contorna na que se confunde a natureza coa arte. E o sede de marzo é o día da invención do teléfono. O británico Alexander Graham Bell, a través de dous pequenos aparellos, un para falar e outro para escoitar, Transmite a primeira frase a distancia. Este invento chamado teléfono foi financiado coa axuda dos seus sogros, fará do mundo en que vivimos un lugar moito máis pequeno o poder comunicarnos con quen está moi moi lonxe. Desde logo, desde ese tempo que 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 o inventou pois pues, leva habido moitos cambios o que na telefonía, o que é o sistema de tradicional que había hasta os días de hoxe, é dicir que en tempos era unha cousa eh, casi que podíamos mm, comparala un pouco como era o morse, non? Aquela forma de, de escritura de por pulsos e tal e a telefonía tamén, pois pues, había unha telefonía que era analóxica que logo se foi convertindo eh, nos días de hoxe eh, en telefonía xa digital, é dicir, con outras características, outros adelantos, outra velocidade de transmisión, outros sistemas de conexión moito máis rápidos e avanzados, e bueno, que hoxe incluso pois, xa, non, xa non necesita de ir por unhos fios e conductores de cobre ou de aluminio como había antiguamente, sino que hoxe xa vai por fibra óptica e por outro tipo de, de conductos moito máis rápidos, moito máis veloces. Eh, quizás eh, sea un dos inventos eh, que, que, que para certo tipo de cuestións pois haya sido un avance moi grande, é dicir, e gracias a eso estamos pois comunicados con calquer parte do mundo, con nosos seres queridos, eh, con, con as empresas pois teñen unha facilidade e unha flexibilidade a hora de pedidos, a hora de envíos, a hora de, de todo tipo de cuestións, é dicir, é unha comunicación desde logo é eh, moi interesante, non unha forma moi interesante de poder comunicarnos. En canto a predición meteorolóxica, hoxe rematamos a xornada cunha tarde totalmente solleira e para mañan mércores teremos un día propio de primavera. A temperatura máxima chegará aos 21 graus, moito máis alto do que se agarda para esta época do ano. As mínimas subirán tamén ata os 7 graus de temperatura. En canto ceo, o día amencerá con algún intervalo nuboso, pero irá despexando segundo avance a xornada. E ata aquí a información de hoxe. A continuación, ofrecemoslle o espazo de entrevistas entre nós con José Balboa como invitado e despois emitiremos o pleno de aprobación dos orzamentos que tivo lugar esta mañá no Concello do Carballiño. E xa saben, se queren continuar informándose, poden facelo na nosa página web www.badalnovas.com ou tamén na nosa página de Facebook. Que pasen unha moi boa tarde.